Bueno, buenos días a todos y a todas. Gracias por la presencia en este acto que es la presentación de un libro. Y por tanto, pues ten toda a alegría da presentación dun libro de Betela e agradecemos moito que os medios de comunicación se fagan eco de algo que ademais non é un libro calquera. Enrique Monteagudo, que é o noso subsecretario, vicesecretario da Real Academia Galega e que é unha autoridade na historia social da lingua e no presente social da lingua. É dicir, se algo podemos presumir na Academia é dunha persoa que dirixe o Departamento de Sociolingüística da institución e que, ademais, leva traballando anos non só neste capítulo de seguirlle a historia de como a lingua galega vai sostendo a súa tensión histórica ao longo dos tempos, sino tamén a realidade presente. Hai pouco, lembrade que presentamos os estudos da situación da lingua galega na mocidade, no Concello de Ames, e o que significa tamén a preocupación da transmisión xeracional e a lingua na escola e a lingua despois fora da escola para as xeracións novas. Bueno, esas áreas de traballo que dirixe o profesor Monteagudo, hoxe, e é admirable, porque eu recoñezo que hai unha especie de enerxía creativa e física, hai que decirlo, non? Para o profesor Monteagudo, que é quen de, durante moitos anos, traballar nun libro que agora temos aquí en riba da mesa, que é esta historia, o idioma galego baixo o franquismo, que non é máis que a crónica, e ademais construído un pouco na tensión da crónica, por iso é dunha lectura exquisita, porque lese, pois, a tensión do relato que ao longo da historia na dictadura irlle seguindo os pasos aos distintos momentos do galego dende aos primeiros tempos de abaixamento, digámoslo así, por parte da dictadura a longa, lenta, pero incansable recuperación da dignidade da lingua que en moitos momentos foi o resultado de minorías, pero minorías extraordinariamente activas e inteligentemente organizadas para conseguir que cheguemos á situación actual, porque somos fillos daquela resistencia, ¿no? Por tanto, hoxe é un día de celebración, por iso a Academia abre a serie de presentacións e eu agradezo moito, primeiro, a presenza do editor, de Francisco Castro, o editor de Galaxia que recolle esta publicación, a compañeira Margarita Ledo, secretaria da Real Academia Galega, que como lectora pois fará tamén un pouco a súa visión da significación do libro, e logo o autor que nos acompaña, Enrique Monteagudo, que cerrará a sesión. E logo, pois, lóxicamente, someterémonos tamén ás preguntas que queiran facer os xornalistas. Señor editor Francisco Castro, cando queira. Entendido esto, ahora sí. Estamos muy... Bueno, pues empezo. Muchísimas gracias, Víctor, presidente da Real Academia Galega. Decía que estamos moi, moi, moi contentos, non é unha frase feita, na Editorial Galaxia por publicar este libro. Enrique Monteagudo sabe, porque lle mandei un audio de WhatsApp cando empecé a lectura do libro, e transmitirlle a miña fascinación por esta obra, que tampouco é unha frase feita, estou seguro de que vai ser un antes e un despois para calquera que quera chegarse a un estudo rigoroso. E como dicía o presidente da Real Academia, como dicía Víctor Feixanes, escrito ademais cun pulso narrativo que fai que, male a ser un libro, un volume voluminoso, pois vai ser realmente moi rápido. Do rigor no traballo de Enrique Monteagudo, pois non podo dicir nada que non se saiba xa, pero creo que no conxunto da súa obra chega a un cumio realmente notable con esta obra que hoxe presentamos aquí diante de vos, Este idioma galego baixo franquismo. Dicía o presidente da Real Academia que o libro explica ese momento de abaixamento que sufre o noso idioma coa mal chamada Guerra Civil, que ao mellor temos que empezar a chamarse sen medos, non? O golpe de Estado fascista contra a legalidade democrática,
Nun intre de revisionismo, como estamos a vivir, onde hai forzas políticas que cuestionan que o franquismo prohibise o galego, que o franquismo fose contra o galego, bueno, creo que calquera que lea o libro de Enrique Monteagudo está moi ben documentado todo o traballo xenocida, esa é a palabra que debemos usar, que o franquismo acomete contra a nosa lingua. O franquismo foi un estado xenocida e foi tamén un estado linguicida, só aceptaba unha lingua, é unha visión do mundo, esa lingua a través do español, e, polo tanto, o galego era tamén un inimigo. Eu gocei moito do libro, e gocei especialmente, como director xeral da Editorial Galaxia, poden vostedes imaginar o que gocei co relato que Enrique Monteagudo fai deses elementos resistentes que Víctor Feixanes, ora moi acertadamente, nos definía como os fillos deses resistentes. Dedícalle moitísimas páxinas ao traballo do Grupo Galaxia, o traballo de Ramón Piñeiro, o traballo de Paco del Riego, de Xaime Isla, de Otero Pedrallo, de todos eses resistentes que son tamén parte da historia da institución que hoxe nos acolle, que en ningún momento lle estremeu a man, malia que estaban xogándose, e non é tampouco unha frase feita, estaban xogándose literalmente a vida por defender un proxecto de país que viña das Irmandades da Fala, e que o franquismo quere soterrar absolutamente. Está moi documentado e moi detallado todo ese proxecto que Piñeiro e todo o grupo que está ao seu redor deseñan e que permite que hoxe esteamos aquí, que exista unha Real Academia viva, que exista unha Editorial Galaxia viva e probablemente que exista unha Televisión de Galicia, unha Radio Galega, que existan medios de comunicación en galego, que podamos escribir en lingua galega sen ser por iso perseguidos. Eu creo que esa é unha das partes máis notables, que non era descoñecida, pero sí que era necesario, agradecemos xo moito, Quique, que dedicaras tantísimas páxinas, documentalo científicamente. Só por iso, pois, bueno, se apaga a pena a lectura deste libro, que, insisto, é un volume voluminoso, pero que vaixa moi ben. Por miña banda, máis nada, reiterar o agradecemento a Enrique Monteagudo, que, ademais, bueno, pois é un home desta casa e un home tamén de Galaxia, onde hai moitos anos, e terá 100 anos, e seguiremos bebendo do seu talento, do seu compromiso coa Editorial Galaxia. Grazas tamén. Eu, como se vos anunciou, falarei en función de lectora desta obra, da que xa se remarcaron algúns aspectos singulares, como a ampla documentación, o rigor e a capacidade de relación de uns elementos e dunhas pezas con outras, unha complexidade nada sinxela neste tipo de pesquisa que busca vestixios, que busca pegadas que quedaron ocultas e que trata de resignificálas en presente. Como poderedes comprobar, esta obra emerxe da intimidade da historia, que é un termo de Carpentier que a mí me conmove e me gusta moito, a intimidade da historia social e política da lingua, na procura do agromardo que, por un termo que ele aposta, que polo monolingüismo activo, e que singulariza en tres espazos, non? O agromar deste monolingüismo activo, para além, digamos, dos espazos máis convencionais da producción literaria ou digamos, en algúns casos, de pensamento, que é a emerxencia deste monolingüismo na literatura política da época, importantísima, un certo agromar noutro espazo de conquista da esfera pública para a lingua, que é o do ensino, un terceiro espazo que sería o dos medios de comunicación. Importante e interesante parármonos no dos medios, porque son prácticas incidentais. Os medios de comunicación é un dos espazos máis acosados pola vixiancia da dictadura e pola censura, e, polo tanto, os exemplos que veñen son exemplos de gran significación para mudar a percepción de toda esta maquinaria represiva que se manifesta, obviamente, no ensino nos medios, pero tamén acompañada da distorsión ideolóxica que sustenta a diglosia. É importante a recolla de feitos e é importante tamén a singularización de persoas a carón destes feitos. Otero Pedrallo, por exemplo.
que é unha das, dos persoeiros que ocupa como exemplo esta, estas intervencións incidentais na, na conquista da esfera pública, coa oratoria. Coa oratoria no ano 49 de algo tan simples como a inauguración dun monumento a Lamas Carvajal no Posío. Convírtese nun acontecemento. Creva a longa noite represiva sobre o idioma, simplemente por utilizalo na esfera pública, que volve a convertirse en acontecemento casi unha década despois, cando hai en Padrón a inauguración do, do, do monumento a Rosalía, tamén Otero como protagonista. Claro, é unha miña condición de dentro deste período, xa no, nos finais de xornalista, como lle pasa a Víctor, que estaba en Radio Popular, pues estaba nas, nas arengas, poderíamos decir así, daqueles programas en galego e daquelas emisións de Radio Popular dende Vigo. Eu lembro tamén como, como xornalista moi recén, no meu primeiro emprego, nun diario, a outra inauguración con Otero como protagonista, que é a do Monumento ao Fiador en, na Rúa Ourense, na Rosalía de Santiago, ano 74, febreiro, o sea, 25 anos despois do de Lamas Carvajal, digamos. Esta constancia tamén de Otero, non? E el fala ali en galego e eu iba a cubrir a, o feito e incluín as súas palabras na, na, no feito noticioso, porque, como sabedes, o galego permitíase xa notar do franquismo, pero para determinados espazos de opinión ou de colaboracións culturais, pero non entraba na información. A diglosia, iso tamén, hai espacios en que son de uso persoal, polo tanto, se lle permitía, pero non, digamos, na parte do que define un medio informativo, que son as, as novas. E eu incluíno aí, con total lógica do, do propio orixen material da, da, da lingua en que se expresaba Otero, e pasou. E recordo que Gaciño me dicía a primeira vez que pasa nunha información o galego. Fixadevos ben, anos 74. Pero tamén, eu comento isto porque tamén volve a estar esta figura de Otero como, como protagonista. Por lo tanto, esas son as actuacións que nos van dando pautas e modelos, que obviamente por evolución síguense ou obviamente por contradición se opoñen a elas. Unha parte moi interesante é todo, todas que son as, as, as batallas para conquistar a Igrexa, por exemplo, o escenario da Igrexa Católica, cando hai manifestos e hai toda unha serie de organizacións e de resposta por parte de determinados elementos dentro da propia estrutura da Igrexa e a propia réplica da maquinaria tamén eclesiástica contra o galego a partir de aí, a partir desa toma de posición. Co cal hai toda unha serie de dialéctica, de tomas de posicións e de respostas continuando esas propostas ou rexeitándoas e tomando posición aberta, que tamén é interesante para despois continuarmos coa, co debate ao redor de, dos fenómenos que se nos van relatando. Obviamente, toda esta relación entre a maquinaria desgalaguizadora, a través sobre todo do ensino e dos medios, que se e do acoso aos medios tamén, está vencellada e en conexión coa, co estudo da lingua e con propostas pedagóxicas, obviamente, para o coñecemento da lingua. Es decir, somos xeracións non alfabetizadas en galego até tempos moi recéns. Por lo tanto, todo isto estaba, funcionaba un frente de estudo da lingua e de propostas pedagóxicas que se iban levando a nivel tamén incidental e a nivel parcial, e que convirtense en propostas moi significativas que evoluen e que se toman como modelo para as que despois van a ser, en algúns casos, propostas normalizadoras, un proceso no que ainda seguimos. Por tanto, da resistencia á normalización, puntos suspensivos, continuará, non? Como supoño que o autor vai continuar, porque sabedes que este tipo de obras convírtense nunha sorte de paixón persoal e de misión ao mesmo tempo, e, polo tanto, do ano 75 a actualidade continúa esta, digamos, este debate e esta confrontación entre novas maquinarias desgalaguizadoras e de novo tipo e que obrigan a tomas de posicións tamén ao redor do idioma. A contextualización para o coñecemento de feitos, persoas e procesos é moi rigurosa e moi meticulosa nesta obra, que pode, polo tanto, convertirse, e así se anuncia, nun manual, que se pode consultar calquera dos capítulos tamén de maneira independente e que nos van dando a coñecer este camiño longo tamén, recollendo
un verso de Cabanillas, da resistencia á normalización e o desexo de que o dereito a lingua en todos os ámbitos se convirta e se garantice, sobre todo, e non sexa simplemente unha cuestión de toma de posición persoal ou grupal. E esta é a lectura, e o que a mí me quedou esta primeira impresión, é un libro que se convirte nun libro de cabeceira, porque vais voltar a él en repetidas ocasións, cando precisas algo, vas ao índice tamén moi pormenorizado e volves a relelo, e eu agardo que teña esa continuidade dende o ano 75, porque tamén hai vestixios moi ocultos do que foi o dereito a movermonos en todos os eidos en lingua galega. Grazas. Grazas, Margarita. Bueno, eu non quero ocupar espacio protagonista do libro que o autor, Enrique Monteagudo. Pues moitas grazas, Vítor, presidente, e moitas grazas a Francisco Castro e a Margarita Ledo, concretamente a Margarita, quen lle pedín expresamente que viñese hoxe, porque dos persoas que estamos na sala, a que coñezo desde aí máis tempo, porque coñecina xa cando era directora do semanario A Nosa Terra, lá no ano 77, a Vítor coñecino un poquinho máis tarde, e coñecino xusto nisto, nas tarefas de defensa, de difusión do idioma. Este libro a min náceme dunha reflexión sobre o antes, e náceme dunha reflexión tamén sobre o despois. Sobre o antes, porque eu publiquei unha historia social da lingua galega que me publicou Galaxia no ano 99, e decidí rematar esa historia no ano 36, porque me parecía que o período que viña despois do 36 precisaba pues, dun enfoque máis demorado, máis detallado. Non tiña aínda daquela, finais dos anos 90, moito no que apoiarme para traballar con solidez sobre ese período. E nace un despois, porque, como se indicou aquí, tamén indicou o presidente, levo traballando moito sobre a situación do galego pues, nas últimas décadas, sobre, diríamos, a actualidade, non? Non da lingua. Moitas veces teño pensado sobre ata que punto a evolución e a situación do galego neste tempo, digamos, arrastra un lastre, unha herdanza que viña de antes. Entón, esas dúas, bueno, cheguei ata aquí, teño que seguir un antes, e teño que volver un poquinho para atrás para explicar o presente, eso está neste libro, estaba, como digamos, cercado por estas dous elementos. Interésame, por tanto, o libro como un testemunho dunha historia que, ademais, eu como profesor, comprobo que é moi descoñecida, sobre todo pola xente nova, pero polo público en xeral. Hai unha idea xeral, claro, na cultura democrática do país, do que foi o franquismo, como do salvaxismo destrutivo que mencionou antes Francisco, pero non hai tanto coñecemento do que significou isto para a lingua, incluso hai, como sabedes, discursos negacionistas que son profundamente ofensivos e profundamente irritantes para as persoas que viviron a represión do franquismo, incluso para as persoas que temos recordo, no meu caso, da infancia, de cal era o tratamento que se daba a lingua na escola, por exemplo, que podo recordar perfectamente na miña vila natal de Muros. Entón, é profundamente ofensivo que haxa xente que diga que o galego non se perseguiu e que, bueno, que se está inventando agora unha historia que non. Entón, eu tamén creo que temo, como académico, tiña un deber de poñer sobre a mesa os datos indesmentibles do que foi esa persecución, do que foi esa opresión, do que foi ese asoballamento. Neste tempo había máis fontes para traballar sobre isto. Eu, se me permitides un pouco a pedantería, nesto son dunha formación moi británica, gustame moito a historia que escriben os historiadores británicos, que é unha historia moi empírica. É dicir, por unha parte, con un apoio, non contar en xeral que o franquismo, senón que cousas pasaron, que cousas fixeron, que nas fixo, como foi, é dicir, buscar os documentos, buscar a empiria, os datos, e por outra parte,
alegrome de que do que acabo de oír sobre isto, construir unha historia narrativa, un relato, é dicir, construir con iso algo que o lector, que non é un especialista ou que non ten unha lectura técnica do texto, poida seguir porque está relatado dunha maneira en que, bueno, como dixo antes o presidente, pues un pouco engancha, quere saber que pasou, que ven despois, hai unha tensión, non? Narrativa niso. Isto é o que un intentei. Como vos digo, agora temos fontes que non tiñamos antes. Eu pude dispoñer de fontes documentais, entre elas o propio arquivo da Academia. Quero agradecer ao personal da Academia precisamente a súa axuda neste sentido, o personal de arquivo, a Lola Sánchez, que está aquí tamén, a Fernando Pereira, que me axudaron moito. O arquivo da Fundación Penzol en Vigo é unha mina absoluta de documentación sobre isto. O propio arquivo da Universidade, a Cudín. Hai moitas correspondencias publicadas que son interesantísimas, porque non son os propios protagonistas dos feitos os que, falando uns con outros, se contan as cousas, se reflexionan sobre as cousas, entón estános dando un testemunho de primeira man, e hai, por sorte, tamén moita hemeroteca en rede, que se pode consultar en rede. Por eso eu puiden facer este traballo o grosso durante o primeiro confinamento, o confinamento duro, porque tiña moitas notas tomadas, pero logo tamén tiña a posibilidad de ir a internet e consultar moitas cousas que, por sorte, está en rede. Foi cando fixen o traballo, o grosso fixen no primeiro confinamento, e rematei o libro prácticamente no verán seguinte, pois que me quedaban cousas que tiña que consultar e que tiña que sair da casa para facelo. Como vedes, o libro ten o título que creo que non necesita moita máis explicación, o idioma galego baixo o franquismo. Non se pode facer unha historia da lingua galega durante este período sin poñer sobre a mesa este trazo fundamental, é dicir, que vive baixo un réxime que explícitamente ten como obxectivo aniquilalo, exterminalo, e iso vai intentar conseguir a través do seu borrado da esfera pública. Evidentemente non se pode meter nas casas da xente, pero pode borralo da esfera pública e pode mergullalo no descrédito, no desprestixio, e isto faise con toda luxo de medios, e naturalmente perseguindo e facendo a vida imposible as poucas persoas que se opuxeron a esta determinación. E este é o subtítulo, é a resistencia, é a historia dunha resistencia, pero que non é unha resistencia que, como sinalou moi ben Margarita, non é unha resistencia que ven do ceo, é unha resistencia que exercen persoas concretas que se organizan, que colaboran e que poñen en práctica estrategias de resistencia e xogando moito do seu tipo. Xogando, pois, a veces, represalias que hoxe nos parecen absurdas, disparatadas. Fernández del Riego vai dar unha conferencia, un ciclo de conferencias a Argentina, convidado pola colectividade galega, e a volta meten un mes na prisión, así, por exemplo. Queres editar a obra completa de Curros Enríquez? Non dai permiso para publicar ese libro. Queres publicar a traducción de Heidegger dunha conferencia de filosofía? Non hai permiso para facer iso. Publicas un artigo sobre o galego na igrexa? Unha multa de 75.000 pesetas ou medio que o fai, etcétera, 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 etcétera. Entón, eu creo que tamén aquí hai un interese na obra e tamén exemplificador. É dicir, hai un interese, tamén me gustou moito que Margarita apuntase isto, hai un interese de exemplo, porque eu creo que, vedes que no subtítulo dice da resistencia á normalización. Algúnas persoas me dixeron, pero que queres decir? Que despois do franquismo veu a normalización? Non quero decir isto. Quero decir, explico no Limiar, que durante o franquismo o horizonte que había daquela xente era un horizonte de resistencia. Non podían pensar, es decir, podían imaginar en fantasía moitas cousas, pero no que era o horizonte da súa vida era un horizonte de resistencia, porque non podían ir máis alá que iso. E cando o franquismo acaba, esa xente nos deixa como legado un novo horizonte, que é o de normalización. Está conseguido? Non está conseguido. Pero nos podemos pensar e turrar, e creo que debemos turrar cara a ese horizonte. E aí ven a idea do exemplo. Pois nós temos un exemplo de persoas que fixeron uns esforzos, que se xogaron un tipo, que tiveron a intelixencia, que souberon gañar vontades, que souberon dirixirse ao público para que o galego non esmorecese de todo. Aí é onde temos
que buscar unha fonte de inspiración e un exemplo, porque tamén, e con isto remato, estou convencido que Galicia necesita, a sociedade galega necesita moito coñecer a súa historia, ter memoria dos agravios, non para fomentar ningún tipo de resentimento, pero sí para saber de onde vimos, e ter memoria da dignidade de moitos elementos e moitas persoas deste povo que souberon facer fronte a eses agravios e que non baixaron a cabeza ante eles. Creo que esas dúas memorias son moi necesarias e son moi necesarias justamente neste período que hoxe, sobre todo a xente nova, que parece moi atrás, bueno, franquismo, parece que estamos falando de Napoleón ou de tal, pero que está presente na nosa vida, está presente na actualidade. Se falamos de lingua, a herdanza do franquismo é atroz. É dicir, o galego sae do franquismo ferido de gravidade. E sair desa situación é moi complicado. O galego antes do franquismo non estaba ferido de gravidade. Estaba ferido, pero moi facilmente recuperable. O 90% da sociedade galega falaba o idioma. Había unha democracia, unha ben liberdade, había unha posibilidade de facer un estatuto de autonomía que se aprobou, e había todas opcións para unha recuperación rápida e plena da lingua. Despois do franquismo as cousas son moito máis complicadas. Eso non exime de criticar os erros, as insuficiencias que se cometeron despois, non se trata de justificar impotencias ou equivocacións que se fixeron máis tarde, pero temos que ser ben conscientes de que o franquismo nos deixou unha herdanza moi pesada e moi difícil de levantar. E con isto non me quero estender moitas máis, agradecer moito a Editorial Galaxia, por suposto, a todas as persoas que colaboraron comigo, que están aí recollidas, e as persoas que me acompañan aquí, e a vos que estades aí. Moitas gracias, Enrique Monteagudo. Cando fala o máis importante, que o autor do libro, pois hai pouco máis hai que engadir. E se acaso, pois, os compañeiros da prensa e as compañeras da prensa que hoxe nos acompañan, se queren algunha suxestión. Eu o que sí insisto en que o libro lese, como dixen ao principio, como un relato. Un relato que, ademais, está moi documentado, porque recóllense moitas citas de época, entonces non é unha opinión, nin é unha referencia indirecta do autor, sino que cando se fala de por que está prohibido e as actuacións en contra do galego e as posicións incluso públicas, manifestacións públicas dos jerarcas naquel momento do réximen, etc., están documentadas no libro, polo tanto, calquera de nós pode ir seguindo paso a paso o que ia sucedendo e as reaccións, as posibilidades de reaccións. Estaba falando Enrique Monteagudo e Margarita Ledo de Ramón Otero Pedrallo, pero que tiña referencias, porque claro, nos pertencemos a seguinte libro, ¿eh? O seguinte libro, ese que anuncia, parece que o autor anuncia unha nova entrega a partir do ano 2025, no 2025 quere publicar a outra entrega, que sería o idioma galega despois de 1975, e aí, bueno, pues aí estamos todos implicados. Aí empezaremos a facer reproches e a ver que pasa comigo e que pasa co outro. Pero é que moitas das historias que aquí se contan e dos relatos e dos acontecimentos que aquí se contan están documentados tamén na nosa memoria. Non somos fillos desa resistencia da que falábamos antes. Eu, cando falei por primeira vez con Ramón Otero Pedrallo para o meu libro Unha dúcia de galegos, sabía con quen estaba falando, sabía que había detrás daquel personaxe que representaba a dignidade dunha resistencia e dun idioma, non? E os Brais Pinto, cando en Madrid están construindo o seu grupo de resistencia tamén cultural e política, o primeiro que chaman é a Ramón Otero Pedrallo para que veña a darles unhas conferencias a Madrid, e ali estaba don Ramón, igual que os que o chaman cando van a Buenos Aires para falar. E cando Gómez Román ingresa na Academia
na academia e pide que se faga en Vigo no círculo no que daquela era o círculo mercantil, pois prohíbenlle utilizar o galego e teñen que darlle a volta porque o señor gobernador civil non aceptaba que a entrada dun académico pudera realizarse en galego. E cando Ramón Otero Pedrallo efectivamente fala de no acto de Valentín Lamas Carvajal en Ourense, levántanse todos os falanxistas de Ourense, incluído o gobernador civil, etc., cantando cara al sol e facendo o saúdo fascista e ameazando a aqueles señores que tiñen o atrevemento de utilizar a lingua galega, pois nun acto de onde se inaugura un monumento a Valentín Lamas Carvajal. Bueno, esas situacións podían ser moi duras. Vale, todos temos anécdotas dese tipo, non? Pero de ameazas de todo tipo pola utilización da lingua, non? Entón, claro, para nós que éramos, que nos criamos naquela Galicia dos anos 50 e 60, pois non éramos protagonistas de nada disto, pero padecíamos a situación na medida en que a sociedade galega era víctima desa política devastadora que promove o réxime e que entra na consciencia e diría que no ADN dos nosos pais e dos nosos avós, que non eran militantes de nada, pero que automáticamente situaron a lingua galega nun rexistro determinado e nun nivel determinado fronte á lingua do poder, que era o castelán naquele momento. Eu invito a ler este libro con especial fruición e didácticamente tamén, para intentar explicar por que hoxe somos o que somos, cas nosas limitacións que as temos, pero tamén cas nosas grandezas, que non son tanto nosas como da xente que soubo manter a dignidade nun tempo determinado que aquí se recolle. Por lo tanto, os meus parabéns ao compañeiro a Enrique Monteagudo e ao editor a Francisco Castro por esta obra que eu creo que vai marcar un fito, un paso adiante na historia, no coñecemento da historia social da nosa lingua. Se alguén hai algunha pregunta, pois nos encantados, o autor encantado de respondela. Eu quería preguntar ao autor justamente sobre esa segunda parte que comentaba, estudando un pouco profesor de normalización despois do régimen franquista, se tamén vai seguir nesa liña de documentación e a partir desa documentación construir unha crónica ou cambiaría un pouco. Sí, eu, como explico aí no limiar do libro, claro, eu a partir do ano 75 e sobre todo do ano 80 a partir do ano 75 e sobre todo do 80 xa teño memoria persoal moi moi consciente. Fixedevos que eu fixen a carreira de Filoloxía Galega entre anos 76 e 81. Estiven naturalmente nun segundo ou terceiro plano, pero sí que estiven en moitas cousas das que se poderían contar ou que esas que habería de contar nese período posterior. Entón aquí hai unha primeira decisión que teño que tomar como autor, que sería: a miña memoria persoal vai estar dentro, e si é así como, ou a teño que deixar fora. Este dilema non o tiña neste libro, porque só me acordo moi vagamente de cousas dos últimos anos do franquismo. E segunda cousa, hai unha ventaxe, digamos, bastante comparativamente grande, por iso teria que ser un libro distinto, porque temos unhas datos empíricos sobre a evolución da lingua, etcétera, moi potentes, cousa que neste período, bueno, temos que facelo por inferencia, eu partín de traballos dos finais do século para retrotraerme por o que chamamos unha proxección en tempo aparente, para retrotraerme un pouco para atrás. Xa desde o ano 80 en diante temos datos de, entón, digamos, temos elementos moi obxectivos xa para situar as cousas, non? Eu, efectivamente, a miña idea no ano 25, e cando se cumpran 50 anos do pasamento do ditador, continuar o libro, que xa sería unha especie de historia da actualidade, case, non? E teria que ser, ten que ser un pouco distinto, pero tamén é verdade que teño bastantes cousas publicadas, que foron sendo publicadas en distintos momentos, sobre distintos aspectos da situación do idioma nas últimas décadas. Sí. Fixeron algúns exemplos de represión, pero fala de xa aquí tamén no índice que fala da represión difusa, non sei a que se refire en ese caso, que seguimos tamén a topar historias neste volumen
sobre, pois, a mellor algún mestre, outro tipo de persoas máis anónimas, que mellor, da que mellor teníamos conhecimento, máis das anécdotas que acaban de comentar. Sí, a idea da represión difusa vai un pouco por aí. Sí, que, diríamos que hai unha acción represiva moi directa sobre persoas que destacan, bueno, porque son intelectuais ou porque teñen un compromiso público ou un activismo, bueno, ás veces incluso clandestino, político, e entón hai unha represión directa, policial, gubernativa, que son sancións, cárceles, etc. E logo hai o que é máis importante, que fixo un pouco ahora referencia a Víctor Freixanes, que é a represión difusa, é dicir, a represión difusa que alcanza o conxunto da poboación, non? Que alcanza, que é unha represión que ten que ver con todo o, digamos, toda a mobilización que fai o réxime a través dos aparatos ideolóxicos do Estado. Fixadevos, estamos nun réxime que só, toda a expresión pública, toda a prensa, toda a radio, cando aparece a televisión, toda a televisión está en mans do réxime. É dicir, o réxime controla todo isto. Entón, hai unha constante bombardeo de mensaxes, que son mensaxes no sentido da de destitución das linguas distintas ao castelán e de exaltación do castelán. Eso implica unha doutrinamento da poboación que logo ten consecuencias para persoas concretas, para falantes concretos, persoas que... que vos diría eu anécdotas, como unha señora, unha leiteira que vai vender o leite a Ferrol, quere comprar un vestido bonito nunha tenda do centro, e din que eso non é para usted, non se lo vendemos. Ou como a señora que pensa que a súa nai lle negaron o enterro no cemiterio da parroquia porque falaba galego, cousa que é imposible. Non pode ser, non foi por iso, pero a persoa pensa que foi por iso. Entendes? O sea, é como estás imbuindo na xente unha lectura das cousas que claramente, imagínate, unha persoa, isto é unha persoa concreta, que cree que a súa nai se lle nega o cemiterio porque falaba galego. Non pode ser, porque sería o cemiterio estaría desértico. Pero é moi significativo que esta persoa pense isto. Porque isto vai influir en como ela ve o galego, como vai transmitir aos seus fillos ou non transmitir, e en como a idea que se fai ela da lingua. Todo isto, por tanto, hai un clima, diríamos, que se crea de represión difusa, que non é difusa no sentido que é etérea, non, que logo se concreta en actos que son feridas que se llevan a persoas concretas, non? E sensacións que teñen as persoas concretas de marxinación, de desprezo, etc. Entón, o galego falante está desprezado por sí. Entón, ten que ser, como moito, unha persoa... Eu falo galego, son unha persoa humilde que non sei falar outra cousa. Entón, bueno, tranquilos. Se non sabe falar outra cousa, pobriño. Isto é un pouco a idea do réxime. E quen sabe diso, xa é sospeitoso. Podemos decir que Ferranza, que nos deixou esta época, ten aínda bastante pegada, non? Cada vez máis... Esa é a que máis pegada ten. Esa é a danza máis pesada que nos quedou, justamente. Esa outra represión difusa que se instalou no conxunto das capas populares. Ese é o máis grave. Como unha mancha de chapapote sobre a conciencia social. No? Esa é a falta da autoestima da lingua, claro. Pero eu quería, se me deixas unha anécdota, da que protagonista de adolescente, Manuel María, que tú citas moito tamén como persona significada. Manuel María no seminario de Lugo, nos partidos de fútbol, co cura que era normalmente co árbitro, bueno, non era normalmente, era o árbitro, controlaba, non? Hai fotos con aqueles sallóns no medio deles. Cando soltaban, e Manuel soltaba moitas veces, pues soltaba unha expresión en galego, que normalmente era un pequeno taco, ou que fose en galego, e pitaban gol o seu equipo. Co cal, non só era punición, digo vos así, senón que era o odio de todos os do seu equipo porque por culpa del perdían o partido, así. O sea, soltar un merda en galego xogando o fútbol rapazolos no seminario de Lugo, e isto constata Manuel, e mo ten comentado máis moitas veces, era castigado con pitarlle gol.
Imaginadevos, imaginadevos aí a meticulosidade, digamos, da maquinaria. Agora que falas da lingua, unha das cousas que se recolle no libro, do tema da Igrexa aparecen moitas, varias cousas concretas. Unha persoa que está citada con nome e apelidos no libro, que estaba, era seminarista, e conta que lle mandaron poñer un cilicio durante dous días porque se lle escapou unha palabra en galego nun exercicio espirituais. Está contado porque me contou directamente a persoa, está relatado aí con nome e apelidos da persoa. Que Iruga, o noso compañeiro da academia, teólogo de referencia mundial, persoa de cabeceira do Papa actualmente, cousa que non se sabe, que Iruga, cando foi a estudar teoloxía a Roma, fixo unha carreira un fantástico, as notas estupendas, a tese del maravillosa, tal e cual, chegou de volta, cando se presenta en Santiago no obispado, dille, vaya hombre, te mandamos a Roma para que estudiaras e vuelves hablando gallego. Isto era. Bueno, pois eu insisto que o libro é un relato de resistencia, ás veces, non sei se a palabra é heroico, pero dende logo épico, e por tanto, cando vai lendo algunhas cousas, vendo a historia de algúns personaxes, pois vai vendo como a dignidade resistía. Pero eu, que son fillo desa posguerra, e aquí creo que tamén todos nós, e, por tanto, éramos uns nenos, somos víctimas desa represión silenciosa e calada. Non? Vou contar só unha anécdota, xa que estamos nas anécdotas. Cando, bueno, xa eu era, tiña fillos, estaba casado, e educaba os meus fillos en galego, cousa que non fixeron comigo, nin que a nosa xeración, que era víctima desa situación, eu falaba en galego cos meus fillos na casa, e os meus fillos, que se teñen pois, 40 anos e 32 anos, e teñen unha vida profesional e afortunadamente móvense en 3 ou 4 idiomas, pero que son galego falantes. Cando a miña avoa de Tui escoitaba na casa que vivía connosco falar galego con eles, un día dime, filliño, pero como falas galego cos nenos? Os nenos eran pequeninos. Entón eu explicaba, pois mira, que nos falamos galego na casa, malos a miña muller fala galego na casa, o galego é a nosa lingua, e hasta lle dixen, eu, mira, eu hasta estou, son xornalista e teño a sorte, que unha sorte, de poder exercer a lingua no medio. Era esa radio popular da que falaba Margarita Ledo e que contará, supoño, que a partir do ano, do próximo volumen. E entón ela dime, ela, casada cun guardia civil, e dime, mira, filliño, as cousas malas apréndense soias. Non necesitas falarlle galego. As cousas malas apréndense soias. Esa é unha frase contundente que eu teño gravada no ADN. E iso é o que explica moitas situacións actuales, incluso respecto da lingua. Reaccións emocionais profundas de inseguridades, de medos, e con iso temos que loitar nese horizonte da normalización do que falaba Enrique Monteagudo. É unha conquista, é dicir, cada, sempre digo aos meus alumnos, cada xeración ten que ter unha épica pola que loitar. Bueno, no respecto da lingua, a nosa épica é ese horizonte da normalización fronte á época da resistencia, que, por outra banda, nesta época está moi fundamentada no texto escrito e publicado nos, bueno, nos libros, pero ven a revolución. Hai dúas revolucións fundamentais. Unha é a despoboación da aldea e a concentración nas cidades con todo o que significou nos anos 60 iso, representado na aparición dos primeiros televisores en Galicia nos primeiros anos 60 e nos 600, o sea, 600, e outra é a gran revolución da cultura audiovisual, que é a que lle dá unha volta espectacular, porque os nosos avós, pues, bueno, mira, falaban galego, pero cando aparece o transistor ao lado das vacas que trae o emigrante que ven de Alemania, e os velliños aqueles escoitan por primeira vez no transistor, o transistor está falando outra cousa. Está falando a modernidade, e a modernidade para eles era renunciar a súa lingua. E eles o que fan é educar aos seus fillos e aos seus netos, ou seja, a nós
no que les querían a modernidade. Nos temos que darlle a volta a esa realidade. Eu creo que o estamos facendo, porque o tempo histórico ten os seus ritmos. Non cambiamos da noite para mañá esa mentalidade profunda da miña avoa. Pero, bueno, se miramos cara atrás, demos pasos tamén xigantescos. Queda moito camiño? Pois sí, claro, pero bueno. Pois moitas grazas pola asistencia, pola atención, polo interese e polas preguntas.